Bos días, señora presidenta. Bos días, señor Feijóo. Como ben sabe con vostede, acaban de publicarse os datos de débeda do noso país do segundo trimestre por parte do Banco de España. E como supoño que coñece, señor Feijóo, vostede gañou un título, é o presidente dos 10.000 millóns de euros. Esta é a herdanza que vostede nos vai a deixar e vai a ser a herdanza que non vamos a ser quen de pagar. Vostede, que é o presidente da austeridade, vostede, que é o presidente que non gasta por enriba do que ten, vostede, que é o presidente que axustou as contas públicas, ese mesmo presidente foi quen en tan só 5 anos no quinquenio Feijóo de contraer unha débeda por enriba dos 10.000 millóns de euros. Unha débeda que nos sitúa por enriba do 17% do PIB, señor Feijóo. Pero, ademais, o máis grave, señor Feijóo, é que en tan só 5 anos vostede é responsable, como presidente da Xunta de Galicia, de endebedarnos en 6.000 millóns de euros. No acumulado histórico do noso país, nos 27 anos da autonomía, 4 presidentes no acumulado chegaron a acadar unha débeda de 3.900 millóns de euros en 27 anos. Vostede, en 5 anos, acadou unha débeda de 6.000 millóns de euros. Sabe canto é eso, señor Feijóo? 1 billón de pesetas, señor Feijóo. En 60 meses de goberno, vostede endebeda o noso país en nada máis e nada menos que 1 billón de pesetas. Vostede nega, por exemplo, por pôr un exemplo, a construcción do dique flotante á comarca de Ferrolterra. Sabe cantos diques flotantes podería ter vostede construído con esta débeda? 50 diques flotantes, señor Feijóo. 50 diques flotantes. E o máis grave, señor Feijóo, é que nos preguntamos para que se endebedou vostede. Para que se endebedou? Porque o único certo, señor Feijóo, é que vostede ten razón cando nos contesta todos os días na sesión de control que vostede paga as nóminas e paga aos proveedores. Eso é certo, pero o único certo é que vostede se está a endebedar para pagar gasto corrente. E, señor Feijóo, ao señor Puig, que está moi nervioso e que lle gusta moito a Escola de Chicago, na Escola de Chicago e cos seus idearios neoliberais, vostede na empresa privada estaría despedido, señor Feijóo, auténticamente despedido, porque se hai un pecado capital na boa xestión é xustamente endebedarse para pagar gasto corrente, señor Feijóo. E isto é o que vostede está a facer. Nos gustaría saber, señor Feijóo, tamén, por que vostede no primeiro trimestre deste exercicio acadou o nivel máximo de endebedamento previsto no orzamento para este ano da Xunta de Galicia. Exactamente, endebedouse en 897 millóns de euros. Gustaríanos saber para que, señor Feijóo, porque nesa viaxe, na mentras, os galegos e as galegas estamos a pagar intereses. Señor Feijóo, para que se endebeda vostede? Deixe de facerlle favores á grande banca. Deixe de comprometer o noso país. Ten a palabra o presidente da Xunta. Moitas grazas, señoría. Lle agradezo moito a pregunta e, sobre todo, a explicación. Señoría, no pleno pasado, vostedes me plantexaban cal era a nosa política de recursos sobre servizos públicos, evitar a quebra dos servizos públicos en época de recesión económica. E para iso, señoría, a política de endebedamento non é unha opción, é unha inevitable solución. Por eso me sorprende, aínda que ás veces xa casi non teño capacidade de sorprenderme, que vostede agora me diga que gastamos moito, pero que deberíamos de gastar máis e que deberíamos, gastando máis, deber menos. Eso certamente é un pouco complicado, pero, en fin, ben vida, señoría, a súa preocupación polo déficit público, porque se incrementamos o déficit, inevitablemente temos que incrementar a débeda. E se gastamos máis, inevitablemente temos que endebedarnos máis. Non se pode criticar a débeda e defender o déficit, pero, como é natural, esta explicación que vostede dá aquí seguro que formará parte de outros debates noutros lugares. Mire, señoría, sobre a débeda en Galicia, que me preocupa efectivamente, a ratio de débeda PIB
é casi 5 puntos inferior que o resto das comunidades autónomas. Exactamente 4,9 puntos. Débeda pública total da Administración Pública Autonómica e os servicios e o sector público empresarial. Casi 5 puntos por debaixo das comunidades autónomas. Segundo dato, Galicia é a segunda comunidade autónoma que menos endebedou en toda a recesión nos últimos 5 anos. A segunda, señoría. Madrid e Galicia, as dúas que menos endebedaron en termos absolutos e a terceira que menos endebedou en términos de PIB. Madrid, Canarias e Galicia. De que se nos acusa, señoría? De que se nos acusa exactamente? Señoría, a débeda en Andalucía se incrementou un 226%, en Asturias un 341%. O digo por saber se vostede ten criterio. Mire, señoría, nós vamos a seguir traballando, cumplindo o déficit público, controlando as débedas e pagando, sí, pagando, señoría. Pagando a xentes que traballan nos servizos públicos, pagando a todos os que traballan para a Xunta de Galicia e que Galicia non sexa unha comunidade que ten que acudir ao Fondo de Liquidez. Sabe por qué? Porque non lle prestan en ningún lugar. Sabe por qué? Porque non se fían do seu goberno e das súas políticas presupuestarias. Señoría, 3 de cada 4 euros os destinamos a servizos públicos. Me dice vostede, para que necesitamos o diñeiro? Para crear 7.000 novas prazas de servicios sociais, para facer hospitais públicos, centros de saúde e rebaixar as listas de espera das patoloxías graves, e para, en definitiva, ter contentos os que creemos realmente nos servizos públicos sin facer demagoxia e saber que somos capaces que co diñeiro que temos chegar a fin de mes. Señoría, a súa comunidade, a miña comunidade, a comunidade galega, é a segunda que menos endebedou durante toda a recesión económica. Señoría, somos os únicos que non acudimos ao Fondo de Liquidez Autonómica, é dicir, os únicos que non necesitamos diñeiro do Estado para chegar a fin de mes. Debería de estar orgullosa do esforzo da sociedade galega. Moitas grazas, señoría. Ten a palabra a señora Díaz Pérez. Señor Feijóo, sabe canto incrementou a débeda en 5 anos vostede só dende que goberna o noso país? Un 150%, señor Feijóo. Non nos fale de Andalucía. Segundo lugar, señor Feijóo, deixe de falsear a realidade. Estes son os datos do Banco de España e, efectivamente, Galicia é a quinta máis endebedada dende que vostede goberna, porque lle volvo a lembrar que cando vostede chega, esta non era a situación que tiña o noso país. Lle estou a preguntar, señor Feijóo, para que se está a endebedar vostede? Porque non se endebeda para invertir en obra pública, non se endebeda para crear, como está a decir, hospitais públicos, non se endebeda para mellorar as nosas infraestructuras. É mentira. E o están a decir todos os días os empresarios e os informes públicos. Gasto público, inversión pública en Galicia, cero patatero, señor Feijóo. E o máis grave é que no catón dos economistas, o señor Puy está moi alporizado, señor Puy, Escola de Chicago, volvo a decir, no catón, señor Feijóo, é que é pecado capital pagar nóminas e proveedores con débeda pública. Un se endebeda para facer xustamente inversión e o resto sería motivo de despido, señor Feijóo. Vostede na empresa privada non duraba un segundo. A herdanza que lle vai deixar a este país é que non vamos ter futuro, señor Feijóo. É o presidente dos 10.000 millóns de euros de débeda a razón de 10 millóns de euros diarios, señor Feijóo, que eso é o que está a facer vostede. E mire, respecto do FLAN, fale con Montoro, volvolle a lembrar, díxolle clariño, señor Montoro, que ao seu custe de non ter entrado no FLA, Galicia por elo ten que pagar 200 millóns de euros máis pola soberbia do Partido Popular de poñerse a camiseta e decir que Galicia é solvente. Galicia, señor Feijóo, non é solvente porque non ten ou ten unha capacidade menor para pagar a débeda. Reduciu o orzamento nun 20% en 8.000 millóns de euros como estamos e temos unha débeda por enriba dos 10.000 millóns de euros. Esta é a súa herdanza, señor Feijóo. Nos gustaría saber, insisto, para que se está a endebedar vostede.
Moitas gracias. Ten a palabra o presidente da Xunta. Señoría, é a primeira vez que un deputado de Esquerda Unida me dice que se estuviera nunha empresa privada me votarían. Sempre me dice que traballo para as empresas privadas e agora me dicen que me votarían as empresas privadas. É cando menos sorprendente, señoría. Sorprendente, sí, señoría, sí. Pero, en fin, sorprendente é isto que conste no diario de sesións todas as súas explicacións que eu lerei e relerei porque non son capaz de creelas. Mire, señoría, cando me dice que a débeda se incrementou un 150%, é certo. En Madrid un 137% e en Galicia un 150%, as dúas que menos incrementaron. A media das comunidades autónomas é un 209%. En Andalucía un 226% e en Asturias un 341%. En 5 anos, señoría, exactamente, somos a segunda comunidade autónoma onde menos incrementou a débeda de España. É certo, señoría, algún dato de vez en cuando se lle escapa e é certo. Mire, sobre a porcentaxe de débeda pública que me atopei, era por riba da media das comunidades autónomas. En Galicia o 6,8% e en España o 6,7%. Agora estamos 5 puntos por debaixo das comunidades autónomas e sector público empresarial. E por iso, señoría, somos a segunda comunidade autónoma en que menos incrementou a débeda en términos absolutos. Mire, señoría, non só me atopei unha débeda por riba da media das comunidades autónomas, senón que me atopei outra débeda de 3.000 millóns de euros. 800 de deuda bancaria e 2.200 de liquidacións negativas, é dicir, do que se gastou o bipartito, pero que non tiña ingresos para gastalo. E agora o estamos pagando a razón de 400 millóns na época do Partido Socialista e agora a metade porque negociamos con Madrid. Me dice vostede que está en contra da débeda pública. Señoría, se acorda vostede da emenda onde plantexaban un incremento de 250 millóns de euros de débeda pública? Esta é a emenda de Izquierda Unida aos presupostos da Xunta de Galicia dos últimos presentados. En consecuencia, de que me está falando agora? Vostede está a favor dos servizos públicos ou en contra? Está a favor de agotar a capacidade de endebedamento para o financiamento e a garantía dos servizos públicos ou en contra? Señoría, parece que lle molesta que lle paguemos a xente. É o mínimo que se pode facer dentro dunha administración pública. Nas empresas privadas tamén lle pagan a xente. Deberían, señoría. Dende logo, no sector público lle pagamos a xente. E a media de pagos no último ano foi de 26,8 días. E este ano estamos pagando a unha media de 20 días. Mire, señoría, me pregunta en que gastamos a débeda pública. En 31 centros educativos, en 36 centros de saúde e en varios hospitais, en 23 centros de día, en 72 escolas infantís, en 147 kilómetros de vías de alta capacidade, na depuradora de Vigo, no saneamento de Ferrol, en 36 depuradoras en Galicia. Mire, señoría, eu comprendo que vostede pode dicir o que lle cadra. Nós temos que cadrar as contas. Vostede dice o que lle cadra. Nós cadramos as contas. Mire, Galicia paga o que debe e fai o que debe. Moitas gracias, señoría.